barquiño que tíamos ali fondeado. En un temporal foi nos agacharnos ao fondo. E amasaron dos remos. E un estaba na morosa e outro entrou polos cubos. Antes, ao entrar polos cubos, vi unhas escaleras para arriba. Entonces, vi un remo, un da señor Manuel, dixenme, Manuel, aí hai uns escaleras, para que é? E dime, el único que usabas eras ti. E foi cando dixo, isto é para ir abaixo limpiar as aspas cando hai moito carbono, pero despois serviu para a tapadera cando foi na Guerra Civil. Aquí non se escondí toda a xente. Moitas veces cajo hasta o pescozo, entón aí abaixo estaba a trampa, e se ve como hacía. Botase unha cesta de millo en riba, e nadie picaba ali. Recitaban todo, pero nadie miraba no medio do millo, que ali estaba a trampa. Aí estaba o secreto. Porque antes había un ruso aquí. Pero eu apenas lo acordei, non acordei. Acordei non, despois o señor Juanito, a máis o señor Manuel, que foi que impulsou a señor Juanito. E aquí agachabas a xente, pois, agarraban os papeles, un marchaban para Buenos Aires, outros para Portugal, e un onde fora. Pero aquí agachabas a moitísima xente. Pois estaba mesmo aquí.